O alcalde Xosé Lois Piñeiro e a edil de Servizos Municipais Estefanía Ramos comprobaron esta mañá o resultado das obras levadas a cabo nas últimas semanas na contorna do CEP Salustiano Reieiras. A actuación consistiu nunha reposición do firme e na instalación de novas beirarrúas en varios tramos destas rúas. Enmarcábase no Plan de Acción Social 2015 da Deputación da Coruña, cun custe de preto dos 37.000 euros. Esta obra foi englobada dentro dun PAS, o PAS 2015, que é o Plan de Acción Social da Diputación. O custe do proxecto eran de 54.707 euros, pero finalmente, tras o procedemento de licitación, foi adxudicada á empresa Nemesio Ordóñez S.A. por un valor total de 36.506,57 euros. Fixeron falta diversos permisos de diferentes administracións, como o Servizo de Urbanismo, Augas de Galicia, e por iso foi o retraso de que a obra que iba incluída en un plan do 2015 pois fora a realizar agora en estas datas. Esta era unha obra moi necesaria, como evidentemente se comproba ao ver que o proxecto era do ano 2015. Como decía, a concelleira tardou moito tempo en executarse por diversos problemas. Inicialmente se incluía un acceso ao centro de saúde por onde vai o paseo de Xunqueiras, que Costas nos solicitou cedelo para facer precisamente o paseo, e o Concello considerou que era o máis oportuno naquele momento e se aceptou. Por lo tanto, modificamos, aquí se iba a abrir unha pista hacia o centro de saúde, modificamos o proxecto, tuvo que ser modificado primeiro no Concello, despois na Diputación, e cando por fin íbamos a executalo, pois hubo un problema co proxecto que unha empresa erróneamente executou parte do proxecto e tivemos que modificalo unha segunda vez. Por lo tanto, este retraso que se foi acumulando e pendente dos permisos cada vez que se modificaba o proxecto nos levou a esperar tantos anos, non? Segundo explicaron, esta intervención verase próximamente completada cunha segunda fase, neste caso a adscrita ao post-2015, que inclúe tamén unha mellora na rúa Antón Paz Míguez e tamén nunha zona de San Lázaro.